É hoxe un día moi especial para Cántigas da Terra porque consideramos o acto de hoxe o inicio da programación, digamos, preparada para o noso centenario. Estes 4 coros van a axudarnos a facer esta festa, este arranque da programación do centenario, que esperemos que nos leve ao longo de todo. Sabedes que o centenario é o 28 de decembro e queremos que abarque ata perto do verán do ano 17. Que a celebración de 100 anos de existencia, 100, que se din moi axiña, dunha institución social e cultural como a que hoxe celebramos, debería desbaratar calquera previsión de índice de felicidade interior bruta que puidera terse feito. Parabéns a todos os que formastes e formades parte do coro irmán Cántigas da Terra. Dentro de un par de anos iniciaremos tamén os actos do centenario e, polo tanto, congratulámonos de ver que os coros, a pesar de todos os atrancos e todas as dificultades que están a pasar, sobre todo nos últimos tempos, como todas as asociacións culturais do país, longa vida a Cántigas da Terra, que está co centenario, e, como dicían os nosos devanceiros, saúde e terra irmáns. Moitas gracias.
Este ano sabedes que foi ano de colleite para Cántigas da Terra, para aqueles fundadores do ano 16, para aqueles que pasaron os anos difíciles de despois da guerra, para aqueles que nos anos 50 sacaron a música de Galicia polo mundo, para os que nos anos 70 e nos anos 80, cando os modernos lles decían que facían aquí, seguían coa teima de seguir, para os que estamos actualmente. Foi un ano de colleitas, do Pedrón de Ouro, da Medalla Castelao. E cando fomos a Santiago a recoller a Medalla Castelao, sabemos que levábamos a toda a Coruña con nós, pero non collían todos. O 2016 é un ano moi significado na vida de Cántigas da Terra. Como ben sabedes, o vindeiro 28 de decembro cumprirase un século desta feliz iniciativa na que un grupo de persoas boas e xenerosas artellaron unha proposta integral que inclúe música, teatro, poesía e pintura.